Blanco participou esta mañá na presentación deste proxecto innovador de aproveitamento forestal que financia o Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico a través da Fundación Biodiversidade e que forma parte do Plan de Recuperación. Nesta presentación tamén participaron o alcalde de Nogueira de Ramoín, Julio Temes, e o director da Axencia Galega da Industria Forestal, Jacobo Aboal, ademais do subdelegado do Goberno nourense, Eladio Santos. Tan importantes son as accións globais, as leis, as grandes estrategias, como as accións máis locais, as que se adaptan a un espacio máis pequeno e que dan resposta ás necesidades dos pequenos territorios. Neste grupo de actuacións está precisamente este proxecto, un proxecto que imos a desenvolver en Nogueira de Ramoín. Unha mostra do compromiso deste Goberno co desenvolvemento de accións innovadoras no rural. Nesta ocasión, gracias á Fundación Biodiversidade, que apostou por este proxecto de aproveitamento forestal. Unha experiencia que se podrá replicar e tendemos a replicala noutros puntos de Galicia e, por que non, de España, para avanzar neste camiño cara á sustentabilidade de todo o territorio. Este proxecto ten a fortaleza engadida, ademais, de que é froito tamén da colaboración de diferentes administracións, centros de investigacións, asociacións locais e, sobre todo, dos veciños e das veciñas.